Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, a quenda diste espazo das madrugadas corresponde a unha poeta cuya sensibilidade e dominio da palabra é tan ampla que me emociona a súa lectura. Yolanda López é unha consolidada poeta que ten publicados varios poemarios donde nos mostra a súa mestría no uso da lingua. Hoxe, niste espazo das madrugadas, regálanos no número 20 da nosa revista Nós, a xente do redor, un poema titulado Punto de fuga que eu tentarei poñer voz. Punto de fuga. Boxeo entre brétemas e sombras. Pinto arcos de luz cos guantes das miñas pulsacións incorruptas. Tecleo vogais nun abecedario de combas na discordia de despensamentos que despeinan a silueta de noites indixentes. Son mendigo e mansedume, mais emerxo con forza súbita dun furacán no cuadrilátero. Buceo na tempestade e bosquexo covas negras cos meus puños bicéfalos, con cunchas e escudos, batallando pelames imposibles. Boxeo, buceo, sudo, desaparezo, a arte de vencer. Yolanda López, moitas grazas.